A Deputación de Ourense celebrou hoxe o Día do Libro coa presentación da obra Paseniño pola Vía da Prata, o camiño mozárabe na provincia de Ourense. Unha publicación que nace co obxectivo de reforzar a proxección da provincia a través dun dos seus principais recursos patrimoniais e turísticos. O resultado dun compromiso claro e explícito da institución, que non é outro que o de situar a provincia de Ourense no lugar que merece dentro das grandes rutas culturais e turísticas de Europa. O libro foi elaborado por Manuel Garrido Rivero, licenciado en Historia, experto en camiños, e María Eugenia Muñoz Fernández, licenciada en Historia da Arte e especialista en patrimonio, seleccionados mediante concorrencia competitiva. O camiñante contemplou unha rica arquitectura tradicional liderada por a pedra en forma de sinxelas vivendas, pazos, mosteiros e igrexas na súa maioría de orixe románica. O viaxeiro botará de menos o silencio que só estuvo alteralo por o suave fluir dos múltiples ríos e regatos que atravesan o camiño. Un proxecto que, entre outras cousas, quere pôr en valor o imenso patrimonio da nosa provincia. Ourense é a provincia máis monumental de España. Este libro quere ser, cando menos para min, un escaparate da nosa riqueza cultural e espiritual, patrimonios tanxibles e intanxibles que nos definen como ourensáns e ourensás.